Non foi un bo ano de castañas, e iso sábeno moi ben na planta de Castañas Naiciña, en Chantada, onde pese a unha colleita menor en cantidade e calidade, traballan estes días a pleno rendemento na transformación do produto. Despois dunhas semanas de arduo traballo coa castaña fresca que dende Chantada sae para moitas partes do mundo, hoxe, por exemplo, tocaba pelar e conxelar para traballar ao longo do ano na elaboración dunha ampla gama de produtos derivados. Si pensamos no que dixemos a principio de campaña, podemos dicir que nos equivocamos rotundamente, non? Porque prometía ser unha campaña pois razonable en tanto a cantidad, non tanto en canto a calidad, o que pasa que, bueno, tamén había que tirar un poquinho de optimismo, pero ao final, pois, ningunha cousa nin a outra, non? Houbo zonas de Galicia nas que lamentablemente non tuveron nin un 15% ou un 20% do seu volumen normal de produción. Entonces, claro, si timos en conta que además son as zonas que son os produtores fundamentales dentro de Galicia, pois claro, a caída de produción timos que dicir que é notable, sin lugar a dúbidas. Despois, calidade, pois houve moitos problemas, como todo o mundo pudo ver, porque máis ou menos todo o mundo ten castañas na súa casa ou no seu entorno e viu pois os problemas que había. E despois tamén hai un factor clave que é as condicións meteorolóxicas, que tampouco axudaron nada nin a que houvese calidade e tamén pois para comercializar o produto. É evidente que cando fai moito calor apetece máis comer pois ao mellor melóns e sandías e non castañas e boniatos e caquis, que son os produtos típicos do outono. Pero bueno, a grosso modo, tampouco podemos dicir que fose catastrófico, porque, bueno, timos unha experiencia, xa vivimos moitas campañas, unhas mellores, outras peores, outras regulares, e, bueno, pois imos adaptando un pouquiño a empresa, a produción, en función do que realmente ven da produción. A falta aínda de contabilizar os datos exactos, Areán calcula que este ano entrarían en torno a 600 toneladas de castaña. As condicións climáticas atípicas deste outono e a intervención dun fungo especialmente na zona sur de Ourense foron os detonantes desta colleita. Creo que para un ano como a actual é un éxito total. Eu non cuantifico só as campañas pola cantidad de mercancía que collemos, sino pola ausencia de problemas coa mercancía que collemos. En ese sentido, pois, estamos razonablemente satisfeitos. A experiencia e os investimentos, así como a selección desta firma ao longo da última década, axudan a minimizar a problemática que se deu este ano. Todos aqueles que non teñen pois instalacións para poder traballar como as que podemos ter nós ou algún outro competidor, pois este ano eran incapaces de poñer mercancía con un nivel mínimo de calidad no mercado. E nós, bueno, pois estivemos exportando mercancía, e ainda estamos exportando esta semana a Centro Europa, e non timos pois problemas nin reclamacións por parte dos clientes. Levan prácticamente un mes traballando no procesado do produto fresco. Ademais da castaña fresca, esta firma aposta pola elaboración de marrón glacé, diversas cremas e purés, fariña de castaña, almíbares ou as castañas precocidas e secas, como estas, que se pelan e se escollen manualmente, como facían esta tarde estas traballadoras. Existe bastante demanda por parte do consumidor de idade e, sobre todo, para o público italiano. É outro produto que, con respecto ao tradicional que se fai nos sequeiros tradicionales pois da provincia de Ourense, especialmente na zona de Valdeorras, no Bierzo e tamén aquí na zona do Caurel, pois estános felicitando a clientela porque estamos sacando un produto digno ao mercado. Como saben, unha porcentaxe definitiva destes produtos destínase á exportación e as datas de Nadal adoitan ser de importante consumo de certos produtos.
En países, chamémoslle do entorno, dicir, pois, Suiza, Francia, Inglaterra, Portugal, ainda, bueno, pois estamos en tempo para poder entregar pedidos antes do Nadal, pero o resto xa está todo entregado e nos lineales dos puntos de venta desde hai un mes, é dicir, todo o que vai para Estados Unidos, Canadá, Centroamérica, pois eso xa está á venda. Nestes meses de campaña a plantilla increméntase, pero o traballo de transformación destes froitos lévase a cabo durante todo o ano, cun equipo máis reducido. Imos traballando o máximo que podemos, o que sempre comentamos, cada ano pois como as formiguiñas, buscando algún cliente máis, algún país máis no que estar presentes, e bueno, esa é un poquinho a dinámica. O sector atópase agora mesmo estudando cara onde tirar polos problemas de comercialización cando baixa a calidade. Na firma chantadina o xeito de producir, segundo Areán, vai pola liña da profesionalidade, o que nestas circunstancias evita os problemas. Eu entendo que os produtores teñen que profesionalizarse. A castaña, pois, nos últimos anos é un seguro a todo risco, está valendo moitos cartos, estáse, pois, comercializando en grandes cantidades, e o que ten que apostar a xente pois é por producir dunha maneira boa, mantendo calidad, e esa xente pois sempre tira a comercialización garantida pois en empresas do estilo da nosa, que timos pois clientela ao redor do mundo. Despois, os que sean pouco profesionales, que sean máis chapuzas, valga a expresión, pois a curto, medio prazo, pois non lles quedará outra que venderlle a todos os furgoneteros, piratas, satélites que coñecemos todos, que circulan por aí, que cando lles interesa, pois están, e cando despois hai problemas desaparecen e deixanlles as castañas sen coller.